creo que todos os presentes son un público ilustrado, así que a pequena introducción que traía para presentar a Xavier vou pasar dela. Era explicar, grosso modo, tres cousiñas da teoría da que bebimos moitos e moitos os presentes, seguramente, a teoría de Marx sobre a sociedade capitalista e como superaba, e pasar directamente a decir que pois daqueles tempos e a teoría que Marx e outros elaboraron, pero bueno, ele o fai, cambiaron moitos tempos, a clase obreira xa non é o que era, o grado de desenvolvemento das forzas productivas é enormemente diferente ao que existía a principios do século pasado, a tecnificación, a tecnoloxía, o grado de formación cultural da clase traballadora é completamente diferente a que existía cando Marx elaborou a súa teoría. Todo iso entendo que permite a Xavier postular unha teoría podemos dicir que se cara arriscada, novedosa ou, bueno, que nos choca seguramente a moitos e que el, economista e especialista en sistemas de protección social e pensión, pois vai nos expor coa súa habitual claridade, sinxeleza, con moitos datos e, sin máis, pois deixo na súa compañía. Ben, bueno, moitas grazas, Antón, pola presentación, que me parece que introduce perfectamente o tema que vou tratar, e tamén pola organización do acto desta presentación aquí e a todas as amigas e amigos do Instituto Miñoral. E, efectivamente, eu dixo Antón que probablemente vos vai chocar o que vou expor, porque defender en Europa, na terceira década do século XX, a vixencia do socialismo semella unha idea extravagante. Eu si vos pediría algo, que cando eu fale de socialismo, que non pensedes na Rusia de 1917, nin na China de 1949. Non, nós somos europeas e europeos e vivimos no ano 2022, pois no tempo da ciencia de datos, das redes neuronais, da crise climática, etc. Vivimos noutro tempo. Eu penso na sociedade do tempo no que vivo. Ainda, por suposto, o pasado interesa-nos, porque da historia aprendemos. E sen máis, pois paso a explicarvos en que consiste o meu libro. E para comezar, vou utilizar esta imaxe. Esta imaxe é unha imaxe tomada dende a ría de Vigo. Quen viva na cidade, ou todos e todas a coñecedes, decatarase de que ali ao fondo está o Monte do Castro. E probablemente aquelas casas, pois esa a última fileira da Ría das Camelas, non? Pero a nosa que nos interesa é o barco. Ese barco chamase Sicre. Faro de Vigo informou cumpridamente de que en xaneiro de 2018 este barco, este iate, Secret, atracou no porto de Bouzas. O que nos interesa é quen é a propietaria. A propietaria deste barco, tedes aí os datos de eslora e custo, é Nancy Walton. O Faro de Vigo informou, na miña opinión, non reflexionou abondo sobre o enorme simbolismo deste barco. Por qué? Porque Nancy Walton é unha das 7 herdeiras do Imperio Walmart. E que é Walmart? Walmart é unha cadea de grandes almacéns de prezos moi baixos que desenvolve a súa actividade fundamentalmente nos Estados Unidos, tamén en Brasil e en outros países, e que é importante porque isto é bastante descoñecido. Se eu preguntase cal é a empresa estadounidense máis importante, probablemente contestaríades pois Apple, quizás Microsoft. Pois a empresa
estadounidense con maior facturación dende o ano 2012 ou 2013 ata a actualidade é Walmart. É dicir, é a que máis vende. É, por lo tanto, un símbolo do capitalismo global. É unha boa representante do capitalismo global. O fundador desta empresa debe ser o pai de Nancy Walton e dos outros 6 herdeiros e herdeiras. Tom Walton declarou, cando iniciaba a súa andaina empresarial, non imos ter éxito, mas imos ter éxito baseándonos nun modelo de baixos salarios e de prestacións sociais aínda máis baixas. E Walmart representa moi ben algunhas características moi importantes do capitalismo actual, que eu aí escribín con 3 palabras. As dúas primeiras supoño que vos sorprenderán menos. A última supoño que vos resultará máis contradictoria se falamos de capitalismo. Walmart é unha empresa na que hai moita explotación, está prácticamente prohibida a sindicación, é totalmente perseguida, moitas traballadoras e traballadores traballan para Walmart 2.300.000 persoas. Repito, traballan para Walmart 2.300.000 persoas. Como quen di, toda a poboación galega. Esas persoas, non os directivos, pero sí as que traballan nos almacéns, na logística, perciben salarios moi baixos e, en moitos casos, carecen de seguro sanitario e de plan de pensións. Sabedes que a diferenza do modelo europeo en Estados Unidos, tanto o seguro médico como o contrato para unha pensión de capitalización depende do contrato que asinas coa empresa. Pois baixos salarios, ausencia de seguro médico e de plan de pensións. Ben, entón a explotación é evidente, pero hai outro elemento propio do capitalismo do século XXI que está moi presente en Walmart, que é a captación de rendas. Walmart non só explota a 2,3 millóns de traballadores e traballadoras, senón que extrae renda dos milleiros e milleiros de empresas que suministran os bens que venden os seus grandes almacéns, moitas delas situadas en China. E como extrae esas rendas? Impoñendo unha política moi estricta de fixación de prezos. Iso é algo que ten en común Walmart con outra empresa que está seguro de coñecedes máis, porque, como escribí nun artigo que publiquei há uns meses, Amazon conquista o meu barrio. Amazon, unha parte dos seus beneficios procede das marxes que consigue reducindo ao mínimo os prezos que lles paga as empresas suministradoras. Capitalismo do século XXI, explotación, captación de rendas e última nota, que é a que me parece que vos resultará máis sorprendente: planificación. Dende o seu nacemento, Walmart caracterízase por un uso moi intenso das ferramentas cibernéticas para realizar toda a xestión de stocks, as relacións coas empresas fornecedoras, o cálculo en tempo real das existencias. De feito, que mesmo ten algún programa informático, vou ata o final a ver se o topo por aquí, que semella o... aquí está. Usa algún programa informático, por exemplo Collaborative Planning, Forecasting and Replenishment, que parece o nome dun organismo de planificación soviética. E, de feito, a facturación de Walmart, e este dato non é o máis actualizado porque debe ser de 2020 ou 2021, é superior ao tamaño da economía soviética no ano 70. De feito, hai un libro moi interesante que non sei por que non se traduce ao galego ou ao español, que se titula People Republic of Walmart,
xogando co nome da República Popular da China e igualando o nivel de planificación que hai en Walmart co que sería unha planificación socialista. Por lo tanto, volvemos ao lugar no que nos atopábamos e tres características do capitalismo actual: explotación, captación de rendas e planificación. Ese modelo topámoslo en Walmart, pero tamén en Amazon, en Inditex, en Mercadona, en Decathlon. Ben, entón, a partir desta caracterización do capitalismo, eu fago unha pregunta. É o capitalismo a fin da historia? A nosa especie caracterízase por ter pasado por distintas etapas de desenvolvemento social, que no seu momento se vellaron todas elas insuperables, mas o certo que as superamos. Se agora pudésemos ler, por exemplo, que decían as persoas de orde no tempo do escravismo, cando apareceron movementos e correntes filosóficas que puñan en cuestión do escravismo, veríamos que describían a loita contra a escravitude como algo disparatado, extravagante e fora de época. E o certo é que a nosa especie superou o escravismo. Se agora pudésemos ler, por exemplo, o que opinaban das mentes máis extraordinarias da historia da nosa especie, como Schopenhauer e Kant, sobre as capacidades intelectuais das mulleres, pois resultaríanos incomprensible. Sen embargo, que un amigo me sabotee desta maneira de quitar a volumen. Ben, continuemos. Ben, eu les pongo aquí. Ben, estaba con Schopenhauer e Kant, non? Expresaban o sentido común da súa época, como unha muller podía, por exemplo, realizar estudos de calquera tipo e moito menos universitarios, non? Se o seu carácter era impresionable, sensitivo, etc. Bueno, non vou falar dos logros que están conseguindo as mulleres. Pero, se na época do feudalismo afirmásemos que os servos poderían ser libres, bueno, estou lembrándome agora do que dicía Lutero cando o campesiñado alemán se levantou, isto está moi ben contado nun libro de Engels, penso que, non? O da guerra campesiña en Alemania. Se lésemos o que dicía Lutero dos campesiños, que en definitiva o que tiñan pedir era a liberdade deles, pois, posuir as súas explotacións, non? Entón, fixados, en cada momento da historia estableceuse un sentido común que determinaba con absoluta certeza que o marco social era insuperable. E, no entanto, a humanidade, moi lentamente, con moitos esforzos, superou o feudalismo, superou a escravitude. As mulleres mesmo en Irán estánse levantando contra a organización patriarcal. Entón, non resulta un pouco extraño este consenso absoluto que existe hoxe de que non existe un alén do capitalismo? O crítico marxista Friedrich Jameson escribiu, e é unha frase magnífica, que nos resulta máis difícil imaginar a fin do capitalismo que a fin da humanidade. E isto é, eu penso que o dixo con unha precisión magnífica, porque se eu vos preguntase agora que vai pasar co planeta, coa sociedade civilizada e coa especie dentro de 100 anos, probablemente aquí habería moitas notas de pesimismo, e un pesimismo fundado, porque a crise ecolóxica e o quecimento global semella imparável. Eu que leo bastante sobre iso, bueno, o 80% da produción de enerxía mundial ainda se basea na combustión de carbón, petróleo e gas. Este ano estreouse un filme que ilustra moi ben este consenso que hai global de que o capitalismo é insuperable, pero que podemos imaginar a fin da humanidade. Non sei se veríades, pero supoño que sí. Non mires arriba, non?
que traduciron os portugueses por nao ollen para cima. Pois aí vese moi ben. Podemos imaginar a destrucción do planeta. Eu penso que o meteorito do filme é unha metáfora da crise ecolóxica. Non podemos imaginar a fin do capitalismo. E entón, a miña pregunta é: e entón, a humanidade progresou, paleolítico, neolítico, etc., pero agora xa está. Economía de mercado, propiedade privada dos medios de comunicación, e se acabou. A fin da historia. Eu nego-me a aceptar que eso sexa así. Non afirmo que o vayamos superar, pero sí afirmo que temos que pensar na posibilidade de superar. E eu quero pensar na superación do capitalismo non na Rusia de 1917, non na China de 1949. Eu quero pensar a superación do capitalismo na Europa de 2022. Por certo, o libro, por suposto, ten moitas insuficiencias, pero a máis grande é o título. No momento en que o vin impreso deime de conta, o título tiña que ser Europa do Socialismo, Europa 2030, porque o que propoño é un proxecto para o futuro. Ben, a terapia que propoño eu fronte ao capitalismo é o socialismo. En que se diferenciaría, en que se parecería o socialismo que eu propoño? E cando falo en primeira persoa, está claro que, sinalou no Antón, eu insírome nunha tradición de 200 anos, que é a tradición socialista, comunista, anticapitalista, que probablemente ten o seu fundamento, ainda que vende moi atrás, pero ten o seu fundamento teórico, digamos, mellor construído en Marx e Engels, non? Pois, como vexo eu o capitalismo actual e como sería o socialismo que propoño, que xa digo, que propoñen moitos autores e autoras, porque aproveito para dicir que, na miña opinión, o pensamento anticapitalista pasou por unhas décadas de dogmatismo, nas que se converteu nunha especie de catecismo. No entanto, hoxe hai un rexurdir do pensamento marxista, da teoría anticapitalista en todo o mundo moi importante. E cando penso en todo o mundo, penso, por exemplo, na India, con economistas moi importantes desta tendencia. Ben, como é o capitalismo actual tal como eu o vexo? E non estou a pensar na cafetería na que tomamos café antes de vir para aquí. Estou a pensar en Walmart, en Blackstone, en BlackRock, en Inditex, en Apple. Como vexo eu ese capitalismo? Primeiro, que a produción está altamente socializada. A produción xa é social. E vamos, por exemplo, das vacinas contra a COVID. Como se produciron as vacinas contra a COVID? Primeiro, houbo un intercambio libre entre a comunidade científica mundial poderosísimo, un intercambio de información do que ian conseguindo. Despois houve un apoio masivo dos estados en todo o mundo, comenzando por Donald Trump. Financiaron a investigación das vacinas. Non se podería ter conseguido vacinas tan rápido se non fose por esa colaboración de milleiros de científicas e científicos en todo o mundo e polo apoio público masivo. Sen embargo, por lo tanto, eso todo está altamente socializado e ademais a socialización é global, non é un país ou outro país, hai un fluxo de información científica. En cambio, na produción, distribución e comercialización, que se produce? O social desaparece e o que se produce é unha apropiación privada do valor. Entón, como é, na miña opinión, o capitalismo actual? A produción está altamente socializada. Hai unha economista italo-estadounidense que quizáis alguna vez oísedes falar dela, que é Mariana Mazzucato, unha economista moi prestixiosa, asesora da Unión Europea, etc., que ten un libro magnífico onde explica, por exemplo, como todas as tecnoloxías que están combinadas nos iPhone, prácticamente todas, foron producidas
en centros de investigación pública en Estados Unidos, en Alemania, etc. Tamén explica Mariana Mazzucato como das novas moléculas con eficiencia médica, a inmensa maioría son tamén producidas en laboratorios fundamentalmente estadounidenses, financiados con dinheiro público. Pero despois, como a propiedade privada, a propiedade dos medios de produción é privada, que se produce? A apropiación privada do valor. No caso das vacinas contra a COVID está clarísimo. Financiamos a investigación, financiamos as probas de distintas liñas de investigación, pero unha vez que se comproba como efectiva, producen a Pfizer, etc., e gañan o diñeiro. Ben, e entón que sería o socialismo? O socialismo conservaría a produción altamente socializada, pero como establecería a propiedade colectiva dos principais, e poño dos principais medios de produción, non de todos, a apropiación do valor sería colectiva. Esa sería a modificación esencial que introduciría o socialismo. Vou por un exemplo. Un dos desafíos, ou o desafío máis importante que temos como especie, é a crise ecolóxica e o quecemento global. Eso implica, entre outras cousas, que implica moitas máis, implica a sustitución do actual modelo enerxético e do actual mix enerxético por outro radicalmente distinto, baseado fundamentalmente na enerxía da auga, do sol e do vento. Quen está, e aquí vémoslo moi ben na Galiza, quen está liderando o desenvolvemento dese novo mix enerxético? Pois Iberdrola, Endesa, Statkraft, que é de propiedade pública norueguesa, Enel, que é de propiedade pública italiana, EDP, que ten unha parte de propiedade pública portuguesa. En calquera caso, o valor que se produce, por quen está sendo apropiado? Polas eléctricas. De maneira que a industria está tendo que afrontar prezos altísimos, as persoas traballadoras e pensionistas, en algúns casos, non poden pagar as facturas eléctricas, e quen se apropia do valor? Unhas poucas empresas privadas e os seus accionistas. Iso é o que permite que Sánchez Galán teña un salario anual de 13,2 millóns de euros e que se permita dicir que hai varios millóns de persoas que son tontas, é o que dixo. Non sei se vistes as declaracións. Quizás teña algo de razón, porque de quen é o vento? De quen é a auga? De quen é o sol? Se persoas que xa non somos analfabetas, senón que, como eu explico no meu libro, tomando datos de Eurostat, en Europa temos un nivel académico xa elevadísimo, permitimos que Sánchez Galán e as accionistas e os accionistas das eléctricas se apropien dunha cantidade enorme de valor, poñendo en risco non só as persoas, senón tamén as industrias, pois quizás Sánchez Galán teña unha certa razón cando nos chama tontos, polo menos en termos sociais. Ben, e esta é a proposta que eu fago. E que desenvolvo nun libro que ten certo volumen e está cheo de datos tomados de Eurostat, do Banco Mundial, do Fondo Monetario Internacional, da OCDE, é dicir, desas fontes que se consideran fiables. Ben, con que obxectivos interesaría hoxe trascender a sociedade capitalista para camiñarmos en Europa, que eu penso que é un espazo plenamente maduro para o socialismo? Aproveito para dicir por qué. Primeiro, porque a diferencia da Rusia de 1917 e da China de 1949, que eran países extraordinariamente atrasados, baseados fundamentalmente na produción dun campesiñado analfabeto de moi baixa productividade, con tradicións despóticas, en Europa temos unhas forzas productivas totalmente desenvolvidas. De feito, un labor
do socialismo, na miña opinión, sería desenvolvelas naqueles aspectos en que se converteron en forzas destructivas do medio natural que necesitamos. Por outra parte, temos unha forza productiva que é a capacidade científico-técnica da poboación moi desenvolvida, aínda que eu penso que habría que desenvolvela máis, por exemplo, promovendo máis o estudo do que se chama agora STEM, é dicir, ciencias, tecnoloxía, enxeñería e matemáticas. E por último, en Europa temos, dende hai centos de anos, distintas tradicións democráticas, incluindo un aspecto que me parece moi relevante, certa separación de poderes. Entón, alto desenvolvemento das forzas productivas, alta capacidade científico-técnica das clases traballadoras, en sentido amplo, e tradicións democráticas son, na miña opinión, as condicións para que en Europa sexa viable un socialismo eficiente económicamente e democrático para preservar a dignidade dos seres humanos. Con que obxectivos? E eu subliñaría tres. Primeiro, acabar coa explotación e a desigualdade. Volvo a Walmart, pero poderíamos coller o exemplo de Inditex, que pasa en Marrocos, que pasa en Brasil, etc. Poderíamos coller o exemplo de Apple. Logo, se nos dá tempo, poñemos unhas imaxes de Apple. Aquí hai conexión a internet? Sí. Bueno, pois, o que pasa é que non sei, teria que meter o... Bueno, se tal, puñamos un breve vídeo de un anuncio dun iPhone e unha fotografía de como se fabrican de verdad ou como se ensamblan os iPhones. Ben, entón, para acabar coa explotación e a desigualdade. Ese sería o primeiro objetivo. O segundo, para facer un pouco menos difícil a transición ecolóxica. Por que escribo en negriña subliñado un pouco menos difícil? Porque, na miña opinión, sairmos desta sociedade productivista e consumista para construirmos unha economía compatible cos límites físicos do planeta vai ser extraordinariamente difícil. E, terceiro objetivo, acabar coa discriminación económica das mulleres. A economía feminista aprendeunos a ver que as mulleres traballan máis cos homes, pero son máis pobres. E digo que nos aprendeu a ver porque os seres humanos non vemos o que temos diante dos ollos. Hai un conselleiro en Madrid que non ve que hai persoas pobres. O seu cerebro non está programado para verlo. E os homes non estamos programados para ver que as mulleres traballan máis que nós. Pero a economía feminista contabilizou que se sumamos o traballo retribuído de mercado, o traballo doméstico e o traballo de cuidados, as mulleres traballan máis que os homes e son máis pobres. E isto en todas as sociedades, con distinta intensidade. Ese sería o terceiro objetivo. Eu, quizás non do mesmo nivel, pero neste momento importante, desenvolver, lembrade que estou a falar de Europa, unhas tecnoloxías da información, a comunicación e os datos, e non sei por que non se lle pon este D, porque a materia prima que explotan son os datos, públicas e soberanas, porque neste momento Europa é unha colonia digital de Silicon Valley. De maneira que en Europa se necesita información sobre unha posible delito e hai que buscar na rede, hai que pedir autorización aos tribunais dos Estados Unidos. Ben, estes serían os principais obxectivos, na miña opinión, do modelo de socialismo que propoño en Europa. Ben, e como poderíamos construir? Porque un dos motivos do escepticismo é considerar que estamos moi lonxe da sociedade socialista. Na miña opinión, non estamos tan lonxe. Agás, nun aspecto. Eu penso que en Europa a transición ao socialismo podría ser rápida e con non moitas dificultades técnicas, a partir de dous núcleos. Cales serían eses dous núcleos? Primeiro, o alargamento do estado de benestar. Porque, na miña opinión, o que existe hoxe do estado de benestar non é capitalismo,
eu chamolle illas de socialismo. Por qué? Porque na medida en que temos sanidade pública, educación pública, sistemas de pensións públicos, nalgúns países, sistemas de axuda a autonomía e atención á dependencia pública, toda esa parte do PIB está fora do alcance do capital, non serve para que o capital se valore nesa parte do produto social que é importante, porque pode ser máis de unha cuarta parte do PIB, e nese sector non existe explotación. Entón, ese sería o primeiro elemento do proxecto socialista que poderíamos construir rapidamente en Europa, o alargamento do estado de benestar. E cal sería o segundo? O segundo núcleo, e eu podo esta cifra como podería por outra. A socialización, e fixademos que digo socialización, non digo estatalización. Por qué? Porque antes puño o exemplo do sistema eléctrico. No sistema eléctrico, tal como eu concibo, social, público, colectivo, habería distintos tipos de propiedade. Por exemplo, en Galiza, que me parece que o 20% do territorio está en máis dos montes en mancomún, non? Todos os muiños que planificada democráticamente se instalasen nos montes, na miña opinión, deberían ser propiedade das comunidades de montes en mancomún. Na Galiza hai moitas persoas que viven en vivendas unifamiliares. As placas solares que se instalasen aí, que verterían a rede, que sí que sería, esa sí que sería, tería que ser da autoridade común pública, pero as placas solares deberían ser das persoas propietarias desas vivendas. Eu que vivo nun edificio, as placas que se instalasen no meu edificio deberían ser propiedade da comunidade, non serían capital. Porque o mesmo que cando ti marchas e deixas de ter dúas augas e lume, perdes a túa condición de comuneiro, se eu marcho do meu edificio porque o vendo, non podo marchar coas placas. Entón, por iso eu digo socialización e non estatalización. Ainda que, por exemplo, os encoros sí que deberían deixar das tres grandes eléctricas, eses sí que deberían ser xestionados, no noso caso, pola Xunta de Galicia. Ben, segundo núcleo, socialización das empresas de máis de 250 traballadores. Por que non todas? Porque se algo aprendemos moitas cousas, pero algo que aprendemos das experiencias socialistas anteriores é que xestionar, hai cousas que eu penso que poderíamos xestionar colectivamente con moita eficiencia. Por exemplo, a enerxía, ou por exemplo, as finanzas. Hai outras, a mí non me gustaría que me viñese pintar as paredes da miña casa cando hai que pintalas unha empresa pública centralizada, porque estou convencido que iso ia funcionar. Pero, socializando as empresas de máis de 250 traballadores, o poder público, social, democrático, controlaría todos os sectores estratégicos como finanzas, enerxía, investigación e desenvolvemento, farmacéuticas, etc., que daría unha capacidade enorme do que se trata, que de dirección estratégica. E iso, combinado cunha legislación laboral avanzada, faría que a sociedade avanzase moito na loita pola igualdade contra a explotación, etc. Para que vexamos que dificultade teria isto. Bueno, o primeiro núcleo sería sanidade, educación, pensións, autonomía, dependencia, comedores escolares e de empresa, e tendendo a reducir rapidamente o sector privado para incluílo no sector público. E as empresas de máis de 200, para que vexades como, por unha parte, daría moito poder de planificación aos poderes públicos, pero conservaría moitísima flexibilidade. Mirad, estos son datos, deben estar tasados como un par de anos de cando rematiu o libro. Informe Ardán, en Galiza había 126.000 empresas. Desas 126.000 empresas, só 136 tiñan máis de 250 traballadores. Socializando 135 empresas, un 15% adicional pasaría ao sector social público, pero, co cal, conservaríamos moita flexibilidade, pero teríamos unha capacidade de planificación estratégica enorme, de dirección da economía. No Estado español, máis ou menos nesas mesmas datas, había 3,2 millóns de empresas. Só 3.800, unha de cada mil, tiñan máis de 250 traballadores. O
34% do emprego pasaría ao sector social. E no conxunto da Unión Europea, isto antes do abandono da Gran Bretaña, había 24 millóns de empresas. Con socializarmos 50.000, aquí isto indica que o tamaño das empresas europeas é máis grande, con socializarmos 2 de cada 1.000, o 33% do emprego e os sectores estratégicos pasarían ao sector público, nalgúns casos sería propiedade estatal, noutras dos landers ou das autonomías, noutras poderían ser cooperativas de traballadores, e teríamos unha capacidade enorme de planificación do conxunto da economía. E máis adiante socializaríase máis, depende da capacidade que tivesen os organismos públicos e os propios traballadores e traballadoras de xestionar eficientemente as empresas. Ben, e eu todo isto desenvolvo no libro. O libro é bastante extenso, son 400, creo que 37 páxinas e 23 capítulos. E está organizado, para mí foi unha investigación. Eu, cando comecei a escribir, fixeme unha pregunta. Eu veño desa tradición, dende que os 17 anos cheguei á universidade e me uní a esa tradición. E entón, eu comecei a pensar, hoxe ninguén pensa que podamos superar o capitalismo. Ten algún sentido non lendo, tamén o fixe, lendo o que escribía Marx e Lenin. Non, ten sentido neste tempo pensar no socialismo ou é la batalla del abuelito? Bueno, e pusime a investigar, e o resultado desta investigación, que foron 3 anos, é o libro. O libro está dividido en 5 partes: síntomas, diagnóstico, terapia, experiencias socialistas e socialismo en Europa. Que sentido ten esta secuencia? Primeiro respondo 3 síntomas dos problemas que ten o capitalismo. Eu quero aquí aproveitar para facer unha aclaración. Eu non son dos que pintan o capitalismo como unha catástrofe absoluta. Nós vivimos nunha sociedade na que o modo de produción capitalista é o dominante, estamos neste momento sentados nun local digno, estamos ben vestidos e ben vestidas, non digo no estilo, cada quen viste como lle dá a gana. O que digo que temos roupa cómoda e de calidade. Temos roupa boa para o inverno e para o verano. As cadeiras non só son cómodas, senón que son elegantes, é dicir, o capitalismo fai cousas boas. E iso, por certo, está en Marx. Só que non leu a Marx pensa que para Marx o capitalismo é unha pura catástrofe. Se lees con atención a Marx e a Engels, ves que tamén admiraban a capacidade que ten o capitalismo de fomento a través da competencia, da innovación tecnolóxica, etc. Esa non é a miña posición. A miña posición é, eu recoñezo o capitalismo o que fixo ata agora, pero penso que xa estamos en condicións de dar outro paso. Ben, entón, pero eu expoño 3 síntomas. Eses 3 síntomas do que fai mal o capitalismo son: primeiro, incremento extraordinario da desigualdade. Segundo, aumento da precariedade no traballo. E terceiro, caída da participación dos salarios no PIB. Estes son 3 elementos do capitalismo actual prácticamente universais, incluindo na República Popular da China. De acordo? Dedico un capítulo a cada un destes síntomas. Da que me estou estendendo un pouco máis, disculpade, pero vos vou poñer isto sobre o aumento da desigualdade. Mirade, isto é o que eu lle chamo a aldea dos supermillonarios. Unha aldea na que viven 25 persoas, máis ou menos deben ser as que estamos aquí. De acordo? E entón eu que comparo o PIB no Estado español co patrimonio desas 25 persoas. Son só 25, entre as que estarían Elon Musk, Zuckerberg, Amancio Ortega, probablemente algún dos Walton, etc. Bueno, pois mirad, no 2013 o PIB do Estado español era máis ou menos 1 billón de euros. E estas 25 persoas tiñan un patrimonio de 0,7 millóns de euros. É dicir, que o PIB do Estado español era superior ao patrimonio destas 25 persoas. Bueno, pois mirad, en 2021, foi cando a última vez que actualicei, o PIB do Estado español aumentará un 20% máis ou menos, ata 1,2 billón de euros, e o patrimonio común destas 5 persoas xa equivalía, xa superaba, pois non 40% así, o PIB do Estado español.
Isto dá idea dunha concentración da riqueza extravagante, eu califico así, extravagante. Ben, entón, pero volvo ao esquema do libro. Primeiro, os síntomas, despois diagnósticos, e eu aí comparo dous diagnósticos. O dun dos economistas, eu penso que neste momento máis influentes no mundo, que é Thomas Piketty, o francés, que é unha economía moi interesante, que estuda a desigualdade, co diagnóstico de Marx, a través da teoría do valor-traballo, que eu considero, digo así, totalmente vixente. Que explica, e eu aplico esa teoría a dúas empresas, dedico un capítulo a Apple e outro a Inditex. Eu penso que sobre Amancio Ortega podemos facer dúas preguntas, que aparentemente son a mesma e son moi distintas. A primeira, por que é tan rico Amancio Ortega? E a segunda, de onde procede a riqueza de Amancio Ortega? Aparentemente son a mesma pregunta, son moi diferentes. Por que é tan rico Amancio Ortega? Na miña opinión, porque é un home moi inteligente que soubo seleccionar moi ben equipos e construir un modelo de negocio que se estuda nas escolas de negocio de todo o mundo. Entón, por que tan rico? Porque foi moi inteligente, debe ser un home inteligentísimo para crear eso. Pero a segunda pregunta, de onde procede a riqueza de Amancio Ortega? Procede, na miña opinión, e se queredes eliminade o aspecto moral e quedadevos co aspecto científico-técnico da explotación de centos de milleiros de traballadoras e traballadores en todo o mundo. As que ese complexo enorme que é Inditex lles extrae un pouquinho valor a aquelas traballadoras que hai no Brasil ou en Marrocos ou en Bangladesh. Aparentemente son a mesma pregunta, pero non o sei. E eu dedico un capítulo a isto e outro a Apple. De onde procede a riqueza dos altos executivos e accionistas de Apple? Pois convido-vos a que busquedes en YouTube algún vídeo das plantas de ensamblaxe que están aínda na China, pero están deslocalizándose a outros países, e do ritmo de produción que hai nesas plantas de ensamblaxe. Ben, e a terapia. Bueno, pois a terapia que eu propoño, que comparo con outras máis reformistas, é a terapia socialista. Claro, se eu propoño unha terapia socialista, inmediatamente eu sei que tanto no meu cerebro como nos vosos aparece unha dúbida. Bueno, pasando o que pasou na Unión Soviética ou na China, etc., ti aínda é socialista. Eu teño que afrontar esa cuestión. Se quero ter un mínimo, non diría ni siquiera de credibilidade, pero se quero proxectar que tomo este asunto realmente en serio. Bien, e entón eu, na cuarta parte, dedico 4 capítulos a 4 experiencias socialistas e a facer unha valoración. As 4 que considero máis relevantes: a da Unión das Repúblicas Socialistas Soviéticas, a da República Popular da China, a de Cuba e o dos países escandinavos. É probable que vos sorprenda isto último, non? Calquera que se considere socialista, pois considera que na Rusia, na China, en Cuba houve intentos socialistas. E nos países escandinavos, pois por exemplo en Noruega, e se alguén lle gusta as series, que vexa unha que se titula El tiempo de la felicidad, que conta esta historia, nos anos 60, en Noruega, descubriron grandes xacimentos de petróleo en augas profundas. E entón tiveron un debate: que facemos co petróleo? Deixamos que o exploten, que o extraian os estadounidenses, ou creamos unha empresa pública? Pois creamos unha empresa pública. E ademais, naquel momento o marketing era menos importante, sabes como le chamaron? Statoil. Petróleos Estado. E esa empresa continúa sendo pública ata hoxe. Hoxe xa non se chama Statoil, chamase Equinor. E a mí resultou moi interesante cando escribía o libro, porque estive todo o tempo buscando información, pois entrei na página de Equinor e entón di cousas que, vistas dende o ambiente político, económico e ideolóxico que hai no Estado español, resultan extravagantes. Por exemplo, os beneficios da extracción do petróleo teñen que beneficiar ao pobo de Noruega. Parece sinxelo, non? Pero aquí é rarísimo. Calquera que dixese aquí algo así, os beneficios do vento na Galiza
teñen que beneficiar o povo galego. Ou os beneficios do petróleo en Castilla y León tienen que beneficiar al pueblo castellano-leonés. Comunista. Ben, entón, estes países dentro do capitalismo son os países con moita diferencia que teñen máis rasgos socialistas, por eso incluo. Ben, e adico un capítulo cada unha destas experiencias. E xa na última parte, que a máis longa, que a metade do libro, é a propositiva, pois estudo en concreto elementos, rasgos do que podería ser o socialismo en Europa, tratando algo que xa apuntei porque considero que está Europa madura por socialismo, a cuestión de socialismo-democracia, que é unha cuestión que, sabendo, pasou, por exemplo, por Stalin, é unha cuestión que non é nada trivial. Desenvolvo a cuestión de cales poderían ser os núcleos da economía socialista, a cuestión de socialismo e ecoloxía, que volvo, xa o dixen antes, pero volvo a dicir, é o gran desafío que temos como especie, porque eso condiciona todo, a cuestión de socialismo e igualdade económica da muller, e despois a cuestión das tecnoloxías da información, a comunicación e os datos. Ben, e este é, pois, brevemente, o contido do libro. E remato facéndovos dúas propostas de lectura. Bueno, o libro é un libro que eu penso que se lee, polo menos eu intentei con facilidade. Agora, está cheo de datos, de tábuas, de gráficas. E entón eu propóñovos a quen se anime, pois, dúas maneiras distintas de lelo. Hai a obvia, que, comezar, son 23 capítulos, unha introducción e un epílogo. Bueno, pues comezo coa introducción, a introducción, o primeiro capítulo, o segundo, ata o 23º, e despois o epílogo. Pero hai outra maneira de lelo. En realidade, cada capítulo é como un pequeno ensaio sobre un tema. De maneira que cada capítulo pode lerse independentemente do resto. Pois, por exemplo, vou ler o título do capítulo 8, Más contemporáneo, explotación do infoproletariado intelectual. Ou capítulo 15, Cuba, socialismo nas fronteiras de imperio. Ou o capítulo 21, a metade da humanidade, emancipación da muller e socialismo. Vedes que cada un trata un tema distinto, ainda que hai un fío que os conecta. Bueno, pois se me parece que ler estas 532 páxinas todas seguidas pois un tocho, un esforzo tal, bueno, pois busco aqueles capítulos que a min máis me interesan, leo eses e quizás lendo eses acorde ou non ao interese por ler o resto. Ben, remato, eu tiña dous obxectivos que son os que teño sempre nas presentacións. O primeiro, acordar certo interese polo meu libro, e o segundo, que me parece moito máis difícil, pois poñer en cuestión a frase, ou polo menos utilizar a frase de Fredric Jameson, que é máis difícil imaginar a fin do capitalismo que a fin da humanidade. E entón eu quero colaborar a introducir non unha certeza, pero unha dúbida. Vale a pena pensar na Europa de 2022 na posibilidade de trascender o capitalismo para construir unha sociedade socialista. Esa é a intención do meu libro. Nada máis e moitas gracias. Non o consultei previamente con el, pero sei que a Xavier gusta entrar no corpo a corpo, así que... Metafóricamente. Evidentemente. Así que estades... podedes facer as preguntas que teirades, está preparado. Ben reinado, podría un pouco disso. É un mecanismo psicolóxico que está aquí, crea un marco de discurso, e os que están abaixo di, pois, despois deso, hai moitos puntos febles, pero calquera se atreve. A mí levantaron A ver. Si socializas as empresas de máis de 250 empregados, que vai crear despois empresas similares. Empresas. Que vai a crear despois empresas.
As empresas, primeiro, nunha primeira etapa que pode ser moi longa, quedarían moitas empresas que non serían de propiedade social. Por lo tanto, habería un espazo moi grande para a creación de empresas fora, digamos, do sector socializado. Por outra parte, as empresas poden crear persoas emprendedoras individuais ou poden crear o sector público. Voume referir á actualidade. Recentemente lin dous relatorios, dous informes, un da OCDE e outro penso que era da Comisión Europea, sobre a propiedade das empresas produtoras de enerxía no mundo. Pois contra digamos, o consenso falso que existe nos medios de comunicación moi dereitizados do sector español, a produción de enerxía en todo o mundo está fundamentalmente en mans públicas xa, incluindo, isto son informes de organismos partidarios do capitalismo, incluindo en países plenamente capitalistas, como por exemplo en Canadá hai empresas importantes de enerxía pública, en Estados Unidos hai empresas importantes de enerxía pública. É dicir, que é un sector nos que xa, antes puse un exemplo de Noruega, e aquí había tamén, por certo. E sabedes de Europa cales son os 3 países nos que o sector público ten menos presencia na produción de enerxía? A Gran Bretaña, Margaret Thatcher, Portugal e o Reino Unido. Pero aquí, en Galiza, están obtendo beneficios do vento que sopra nas nosas serras, Equinor, Statkraft, que é de propiedade pública de Noruega, Enel, que é de propiedade pública italiana, e EDP, que me parece que ten unha parte ainda de propiedade pública en Portugal. Por non falar de Francia, Electricité de France, no pronuncio francés, que é maioritariamente de propiedade pública e que se vai facer pública a porcentaxe que deixar no mercado. É dicir, que non só os empresarios individuais privados poden crear empresas, pero un exemplo de éxito económico, e falo de económico, non falo en outros terreos, a República Popular da China, que isto é maioritariamente aceptado, non se pode negar que é un éxito económico extraordinario. Normalmente fálase ou faise público, e é certo que concedendo un espazo moi importante para as empresas privadas, pero quen dirixe a economía, as grandes empresas da economía da China son empresas de propiedade pública. É dicir, que non só as empresas privadas poden ser eficientes. Vamos a ver, que eu coido que hai, digamos, dous temas, non, en todo isto que nos está pasando. Por un lado, indudablemente, te plantexas o tema de socializar, buscando, desa maneira, pois, eliminar a desigualdade e a explotación. Pero ese socialismo, ese modelo socialista, si sigue as pautas que sigue o capitalismo, de medrar e medrar, non vai a resolver, a fin de contas, o problema máis grave, que é a donde vamos e que está pasando co cambio climático, cos recursos, coa contaminación, coa destrucción de ecosistemas, etc. O sea, non solamente teríamos a dificultade, digamos, da socialización, todos os problemas que iso leva, e había que ver como se fai, bueno, supoño hai que explicar as cousas con máis detalle, non? Sino que, ademais, habría que abordar un cambio de modelo de crecimiento. O sea, hai que empezar a pensar que non podemos seguir medrando como estamos medrando, non? Non sei se entras no libro en este aspecto tamén. Sí, hai un capítulo que é o capítulo 20, que se titula A crise que o muda todo, crise ecolóxica e socialismo. É que calquera proxecto económico e político que se expoña hoxe ten que ter en conta esa cuestión. Na miña opinión, hai 3 grandes puntos de vista sobre esa cuestión. O primeiro está o de Vox, Ayuso, non hai crise ecolóxica,
non hai mudanza climática. E se hai, pois tanto tempo, porque así podemos ir máis á praia, basicamente o que di, non? Con ese punto de vista hai que combatelo políticamente, pero eu penso que o diálogo é imposible, porque só podes dialogar con persoas que acepten certa racionalidade. Está claro que nin Ayuso nin Vox aceptan un mínimo de racionalidade. Ayuso, se eu digo que esa parede a construir un carpinteiro, podenme contestar pois que está chovendo en Burgos. Non? Entón, o diálogo é imposible con esas posicións. Dentro das posicións racionais, eu penso que hai dúas. O que se chama o crecemento verde e os puntos de vista que din que hai que renunciar ao crecemento indefinido. Na miña opinión, hai que renunciar ao crecemento indefinido. Cada vez hai máis produción científica moi rigurosa, moi seria, de que a idea de que podemos continuar crecendo sustituindo os combustibles fósiles por enerxías limpas, pois que non existe unha base material no planeta para nada semellante. De feito, hai unha idea ás veces de que xa unha gran parte da produción de enerxía e do consumo de enerxía que se basea en enerxías renovables. Non é certo. Confúndese a enerxía eléctrica coa totalidade de enerxía. Pensar que unha cousa é a enerxía que consumimos nos nosos fogares ou que as empresas consumen en forma de enerxía eléctrica, pero despois está toda a frota de vehículos, de barcos, de tractores, de caldeiras, de calefacción que continúan funcionando ou con carbón ou con gas ou con petróleo. De feito, no Estado español, dous datos aí, pareceme que 3/4 partes da enerxía aínda son de orixe fósil. E no conxunto do mundo, máis do 80%. Algo que calquera persoa que lea hoxe se dá de conta é que o nivel de produción científica en calquera campo é exponencialmente superior a hai 40 anos. E entón, hai unha cantidade de estudos científicos sobre esta cuestión moi rigurosos. Por exemplo, hai un que non sei se cito no libro ou posteriormente, que se titula de Kaplan, de Banker, que se traduce algo así como o desacoplamento desenmascarado, que analiza a seguinte cuestión: hai quen di que podemos seguir crecendo sen consumir máis enerxía e máis materiais. É o que se chama a desmaterialización da economía. Pois analiza esa cuestión manexando o que se chama un metaestudo, centos de estudos distintos, e chega á conclusión de que o crecemento está asociado ao consumo de máis materiais e de máis enerxía. E iso nun planeta finito non é posible, sobre todo cando somos 8.000 millóns. Se fósemos 100 millóns, e sobre todo se queremos deixar espazo para que en África ali sí que construamos un sistema sanitario, un sistema educativo, etc. Entón, o socialismo, a diferenza do que, por exemplo, dicía Trotsky, dicía que pavimentaremos, creo que dicía Avenida Nevsky, con ouro, non? O se sabemos que eso non é posible, que non é posible o crecemento indefinido, entón, hai que ir a un modelo de satisfacción das necesidades básicas, probablemente de, hoxe, que nos satisface? O consumo. Pois a un modelo, consumir, hai que consumir, pero hai que ir a un modelo de satisfacción das necesidades básicas con, por exemplo, máis tempo libre e máis actividades, por exemplo, menos viaxes. Pasa que iso vai contra o sentido común, non? Pero isto da xeralización das viaxes, isto é realmente dos últimos 20, 30 anos. Pero nos parece que renunciar ás viaxes, e non é por motivos ideolóxicos, que eu son da primeira xeración de Star Trek. Se pudese haber teletransportación, eu sería feliz. E estou enamorado do acelerador de partículas. Digo isto porque hai unha parte dos decrecentistas que é unha cuestión vocacional. Non é o meu caso. Pero non dá. Do mesmo xeito, o capitalismo, que esa é unha das razóns de que eu penso que o socialismo sería un pouco superior. O capitalismo necesita crear constantemente necesidades. E eu aí poño varios exemplos. Por exemplo, o café este de takeaway. Eso hai 20 anos non sabíamos o que era.
agora xa está contado cantos millóns de vasiños deses, que ademais, se fosen só papel, pero teñen algo de plástico e tal, eso non hai que notar. As cápsulas de café, a mí me gusta moito o café, pero as cápsulas de café, plástico, aluminio, non sei que, non sei cantos millóns se consomen cada día. Os cruceiros, eu non estou notando os cruceiros, pero son novas fontes de contaminación. Entón, o capitalismo necesita constantemente estar producindo novas necesidades. E, por favor, non tomedes isto dentro un punto de vista moral, porque eso paralízanos. Non sei se entendedes. Eu, pois, nunca fui de cruceiro, pero se vou un día, pois non pasa. Non, a cuestión é que non nos podemos permitir un sistema que fomente esas necesidades, porque non dá. Non sei se conteste. Engado unha cousa máis, que a mí eso me parece, porque eu quero ser aquí leal, podo equivocarme, pero quero ser leal. Pareceme extraordinariamente difícil. Porque o modelo universal que temos, probablemente llevamos nese modelo unos 6.000, 1.500 millóns de habitantes ou canto, pero é o modelo que aspira ao resto. E ademais teñen todo o dereito. Se nós estamos nese modelo e o proxectamos vía televisión e vía internet, porque os que non están nese modelo van renunciar. Pero o que nos di, na miña opinión, a ciencia é que non. Se está pensando en explotar Marte e por aí. Bueno, os Estados Unidos, eso digo tamén, aprobaron no Congreso unha lei para organizar a explotación mineira do espacio exterior. Eso está aí, pon unha data e tal. Bueno, hai unha cuestión que teña algo de coñecemento científico, cal é o balance enerxético de traer minerais do exterior. Non? Pero iso está, digamos, xa se falou no Congreso dos Estados Unidos. Entón, parece que é imposible renunciar a iso, pero eu penso que ou aceptamos e o planificamos e entón estudamos que é o que queremos conservar, ou entón probablemente o que se produza será o colapso da civilización. Bueno, xa penso que foi demasiado longa a resposta. Que? Non digo que tío ni siquiera suxiras no libro, ni evidentemente na tua intervención, pero estou a pensar que este cambio necesita medidas políticas. Si non hai si prescindimos da violencia que se exerceu noutros casos históricos, outros modelos, teria que ser a base de decisións tomadas nos parlamentos. Isto podría levar, bueno, xa, pasando de que, en fin, como están compostos agora os parlamentos e quen accede a eles, mesmo os gobernos, podería resultar unha especie de copia, digamos, da teoría do origen do universo, o Big Bang e logo o Big Crunch, que logo outra vez é dicir, tomar medidas no momento que vai nese camiño, pero chega un goberno posterior, inmediato ou non, que desfai todo a Biblia por aí. Ben, a ver, eu no meu libro o que intento argumentar fundamentalmente é que este proxecto en Europa sería posible desde un punto de vista, chamémoslle técnico, é dicir, que é facilmente concebible. Que aquí non teríamos que facer como na Rusia de 1917 unha acumulación primitiva de capital. Que aquí temos os elementos. No que non me meto é na dificultade política. Nalgún libro meu sí que falei deso, e aí pareceme moi interesante un filósofo coreano-alemán que se chama Byung-Chul Han, que, bueno, publicanselle cousas así no país, tal. Este fala e que é moi interesante, por qué? Porque este fala de como temos interiorizado o dominio do capital. Por exemplo, ele utiliza unha expresión que somos empresarios de nós mesmos.
Bueno, hai unha parte xa da clase traballadora, dos sectores máis cualificados, que ten interiorizado todas esas cousas de sair da zona do confort, reinventarme, todas esas historias. Entón, eu así como vexo que en Europa se dan as condicións materiais pro socialismo, as condicións políticas, aí non me meto. Vai bastante máis alá da miña capacidade, e ademais iso ten que ser unha creación, unha construción social. Neste momento parecemos longe. Tamén é certo que o propio capitalismo está afectando, se seguimos o que aconteceu en Estados Unidos, en Europa, dende 2007, dende a crise de 2007, os propios capitalistas aceptaron que para que o chiringuito se manteña mínimamente, a intervención pública ten que ser brutal. No ano 2007, George Bush Jr., que era o presidente dos Estados Unidos, afirmou públicamente: temos que suspender durante uns meses o funcionamento do capitalismo. Que é como se o Papa de Roma dixera: durante uns meses imos ser ateos. E efectivamente, que fixeron? Realmente, en 2007, o sistema financiero mundial estaba quebrado. Por que estaba quebrado? Porque os activos financieros non valían nada. E por que non valían nada? Porque non había ninguén. O sea, as cousas valen no libre mercado porque hai un xogo da oferta e a demanda e entón alguén ofrece un prezo. Terras que en Galiza eran moi valiosas hai 70 anos, cando a economía era fundamentalmente agraria, agora no interior de Lugo Ourense non valen nada. Entón, en 2007, ninguén quería mercar os activos financeiros, valían cero. E entón, eso levaba a destrucción do sistema financiero, por lo tanto, do capitalismo, e a ser unha crise brutal. E entón, que fixeron os capitalistas? Mudanza de pantalla. Imos realizar unha intervención masiva, pública. Os bancos centrais de repente se converteron a herexía. Os bancos centrais, antes da crise de 2007, para prestarlle diñeiro aos bancos como contrapartida, só aceptaban activos de primeiro nivel, por exemplo, débeda pública. De repente comenzaron a aceptar todo. O sea, subprime, aceptaban todo. Tanto así que tanto balance do Banco Central Europeo como da Reserva Federal pasou en poucos anos, era máis ou menos $1 billón, $1 billón, pasou a 8. Se multiplicouse de unha maneira tal. Nesta crise outra vez chega a pandemia e como se sae coa intervención pública? E ti lees, por exemplo, Margallo, que é un representante do PP. Bueno, pois, isto en público non, en público dices cousas, pero nun dossier de La Vanguardia, pois Margallo escribe: imos a un sistema con moita máis intervención pública e do Estado. Porque senón non funciona. Logo quedan Ayuso, quedan os de Vox, queda Trump, pero na miña opinión iso é Mad Max. É dicir, aí non hai ninguna sociedade viable. Ayuso pode sacar moitos votos, pero Ayuso non vai construir unha sociedade viable. En cambio, hai capitalistas que si, defensores do capitalismo, que din: bueno, pois se para salvar este sistema temos que volver a intervención pública, volvamos. Ben, isto digo por as dificultades, pero agora, políticamente, estas ideas que eu estou poñendo, supoño que se sodes sinceros e sinceras, pois, no mellor dos casos, dirades que me fala este home, pero desde o que fala, pois, de onde vai vir, non? É dicir, políticamente eu penso que está difícil, pero noutros tempos tamén era difícil pensar que as mulleres ian ir á universidade e que poderían ser, pois, que poderían gobernar un banco central. Resulta que sabe facer. E que os ignorantes servos. Vostedes que leron o capítulo do Capital dedicado á loita pola xornada de traballo e as cousas que dicían os capitalistas: vanse emborrachar, vanse dar ao vicio, non sei que, tal. Pois resulta que os traballadores e traballadoras agora traballan 8 horas, non todos, porque hai que traballan 10, e mercan bicicletas, fan bandas de música, dalles por estudar, fan cousas raras, non? Entón, hoxe parece que políticamente o socialismo está moi longe, pero, como digo eu, ainda temos illas de socialismo.
Inda en Noruega o petróleo é público. Inda a maior parte da enerxía mundial é de propiedade pública. Entón, como a crise vai ir a máis, veremos. Agora, as dificultades políticas. A resistencia vai ser brutal. E vou poñer un exemplo. Aquí, no ano, xa non me lembro que ano foi, houve un goberno bipartito. Eu afirmo aquí con total rotundidade que dende que hai autonomía foi con moita diferenza o mellor goberno, pero con moita diferenza. En sanidade, en educación, en vivenda. Claro, chamábase Teresa Taboas, non? Quería vivendas cunhas mínimas, cus mínimos requisitos. Que ben tería resultado na pandemia, non? Que todas as vivendas tivesen determinados requisitos. E entón, o bipartito fixo unha cousa moi mal. E cal foi esa cousa moi mal? Sacou un concurso eólico que intentaba tirarlle o control a Iberdrola, a Naturgy, a Endesa, etc. E que tiña un 14% de propiedade pública. E aí, amiguinho, la cagamos. Eu traballaba nun instituto nese momento, eu non estou no bloque, pero nese momento estaba. E entón, daba as clases, chegaba a hora do café. Xavier, que pasa con? Non sabía. A portada de Galicia, o día seguinte, ia a tomar café. Xavier, que pasa con? Cada día pasaba unha cousa. E se cargaron o bipartito. Por qué? Polo 14%. E a mesma noite. Era o 14% de propiedade pública, non era propiedade pública total como hai en Noruega ou en Francia, cun 14%. Casus belli. E a noite das eleccións, abrazados Núñez Feijóo e Sánchez Gama. Amigiño, canto te quero. Ben, amigiño, canto te quero. E despois anulan o concurso eólico as empresas que o tiñan adxudicado. Bueno, unha campaña que era un escándalo, corrupción, non sei que. Funciona así. Entón, as empresas, as que lle consideran que gañaran o concurso, demandan nos tribunais e, por suposto, perdeu o PP, perdeu o Feijóo, perdeu o goberno e tiveron que pagar non sei cantos millóns de indemnización que apagamos nós, polo 14%. Agora, pandemia, residencias, un matadeiro de persoas maiores. Non digo os de dereitas que hai que respetar as persoas maiores. Bueno, nos agora somos todos maiores. Así que agora dedicámonos a esto dos pensionistas, non? Hai que respetarnos, non? Bueno, estou facendo unha broma, pero foi unha tragedia. Hai estudos, como por exemplo o que fixo Paco Vizoso, médico, non? Que demostran que a taxa de mortalidade foi moito máis alta nas residencias privadas que nas públicas. Entón, se houvese un mínimo de respeto pola vida humana e de civilización, conclusión, imos crear un sistema de axuda a autonomía e a dependencia público como ten que ser e tal. Non o vai haber. Por que? Porque Florentino Pérez vai gañar menos diñeiro, é así. É así. Entón, a resistencia a isto, como ao longo da historia, as resistencias aos avances na igualdade foron terribles. Pero eu esa parte, Antón, non a toco. Xa, isto ten que ser unha creación colectiva, quero dicir, se en algún momento dado, e de feito no mundo hai unha reflexión sobre isto de distintos puntos de vista. Vale? Bueno, alguna pregunta máis? Eu tampouco vos quero ter aquí... Solo un tema ao abordo que acabas de comentar, e non é por abrir un debate sobre o bipartito, momento menos. Quero dicir que te ha ido, de alguma maneira, viñeches a decir que cando se quere facer unha medida para cambiar as cousas e reverter beneficios á sociedade, ao poder das empresas, é tal que acaban con ela. Bueno, non botemos a culpa, digamos, dos males dos partidos que intentan facer eso, que veñen de fora. Dentro tamén hai unha maneira de actuar que a veces facilita, verdad, que sucedan as cousas como eso. O sea, quero dicir que eso de que cando ganamos somos nós que somos moi bons e cando perdemos son os demais que non nos deixan vivir, coido que esa maneira de enfocar o tema eu polo menos non a comparto en absoluto e creo que causa
de que non sexamos capaces a veces de levar políticas exitosas para cambiar as cousas. Hai que mirar tamén para dentro como enfrontamos nós esos ataques que sabemos que nos van vir e como nos armamos para podernos defender e ganar a batalla. E moitas veces nin nos armamos nin nos defendemos porque non montamos ferramentas para facer. Ben, eu, como agora xa non estou en ninguna forza política, non estaba intentando defender a unha forza política. Non, si non é por eso, eu estuve no Belegar tampouco como ti e agora non me... Eu estaba intentando simplemente explicar, e eu penso que é así, que o poder, cando lle tocas os beneficios é desapiadado. Eso é o que tentaba explicar. Despois, os seres humanos, individual e colectivamente, eu sempre digo que somos limitados moral e intelectualmente, todos. Sempre nos imos equivocar. Pero estáse mellor na democracia burguesa que no feudalismo. A ver se me entendo. Estáse mellor na democracia burguesa que no feudalismo. E as mulleres hoxe non teñen igualdade cos homens, pero estamos mellor que hai 70 anos. Seguimos sendo limitados moral e intelectualmente. E seguro que na sanidade pública hai xente que trabalha na sanidade pública que é moi desagradable, é torpe, pero fan unha función social. Eu prefiro pensar neses termos. Entón, claro, sempre nos imos equivocar, e sempre nos imos equivocar intelectualmente, sempre se poden facer as cousas mellor, e sempre nos imos equivocar un pouco moralmente, porque somos así. Pero que se non somos así, entón seríamos computadores, non tería gracia esta historia. Pero eu o que intento dicir é que podemos pensar noutra cousa e que se a pensamos e intentamos poñer en práctica que a resistencia vai ser terrible. Un dos libros que lín para isto, que é ese de People, Republic of Walmart, ten un capítulo dedicado á construción do Sistema Nacional de Saúde na Gran Bretaña, que Thatcher e as reformas neoliberais de Blair e tal o debilitaron, pero era un exemplo para todo o mundo. Mirad, cando se comezou a organizar o Servizo Nacional de Saúde na Gran Bretaña, a reacción dos médicos veñen textos. É dicir, que os que se benefician, claro, porque na medida en que era privado, eles fixaban prezos, etc. E entón, cando, non me lembro agora quen foi o ministro laborista que quere poñer en marcha ese sistema, que despois foi un orgullo da Gran Bretaña, a reacción da profesión médica, entón, a reacción dos intereses creados, que, por certo, que iso hai que ser conscientes. Se alguna, na medida en que avancemos nesa dirección, tamén aparecerán intereses creados do lado... Nunca, eu non creo nunha sociedade perfecta. Creo nunha sociedade na que vayamos solucionando contradiccións. Da mesma maneira que hoxe, que todos os rapaces, todas as rapazas vayan á escola, nin o valoramos. É así, e xa está, que ten que ser así. Bueno, pois eu penso que podemos ir máis a máis. Es unha cousa. Sí. Esta deriva bastante Sí. de dereitas, incluso de extrema dereita que está pasando en Europa, eleccións Meloni, Le Pen, bueno, aquí, no noso país, incluso nos países escandinavos, non? Non pensas que é unha traba, que é Para todo un eso. problema, sí, para... E pensas que a mulleres ten unha cousa temporal, que a xente recapacitará... Mira, hai uns meses estive na presentación dun libro que non era de Beiras, pero presentaba Beiras. En un momento Beiras, coa tesitura que ten, dixo, como dixo? Que estaba pesimista. Eu non sei se teño certa maneira de falar que parece un telepredicador, pero procuro non serlo. Entón, eu penso que os tempos teñen matices escuros importantes. Se vai haber unha reacción, tamén é certo que, por exemplo, en América Latina en xeral están avanzando as esquerdas. En Europa non. En Europa está avanzando a extrema dereita. E a mí iso preocupame moito, porque ademais pareceme unha manifestación de irracionalismo. E en relación, por exemplo, cos desafíos ecolóxicos,
Eso é terrible. Hoxe parece ser que os de Vox lle poñen como condición en Murcia ao PP para aprobar non sei que derroguen a lei de protección do mar menor. Sabedes o que está pasando co mar menor, non? O sea, xa hai un nivel de irracionalismo. Entón, a min eso preocúpame. Se vai haber unha reacción ou non o sei, pero vou facer unha reflexión que se cadra non é certa de todo, pero se cadra algo ten. Mirade, imos para atrás a 2011, creo que foi. En Europa apúntase unha saída á crise de 2007 pola esquerda. En Grecia, Syriza. No Estado español, avanzando rapidamente Podemos. En Francia, Mélenchon. E entón gaña as eleccións en Grecia, Syriza. Si naquel momento se deixa que Syriza faga algo, xa non digo todo, que faga algo, é moi posible que en Europa tivese habido unha saída pola esquerda, a favor dos intereses populares, e que entón moita xente que os está cabreadísima, con razón, dixese, bueno, pois estes fixeron isto por mí, e non os deixaron. Por que non os deixaron? Claro, porque se deixa que naquel momento Podemos, Mélenchon e Syriza muden un pouquiño as sociedades en dirección de máis igualdade, abríase outro camiño en Europa. Isto que está pasando con a extrema dereita, porque entón dicías, se pecha a saída pola esquerda, vai vir pola dereita. Eu non, porque o social non é como a física, non se pode dicir as cousas son así porque sí, como cando deixas caer unha bola por un plano inclinado que dis vai a tanta velocidade por isto. Pero non terá que ver esta saída pola extrema dereita que naquel momento se pechase unha saída máis igualitaria. Eu penso que é unha posibilidade. Hai un pouco un estudo de 3 sociólogos que relacionan o cabreo político co aumento da desigualdade, con datos. Porque, vamos a ver, mirad unha cousa, eu non debería falar de mí, pero máis ou menos vivo acomodadamente. Traballei no sector público, teño unha pensión. Pero eu, se non me dese para comer e tivese que ir a un comedor, a un centro destes nas que distribuen alimentos, eu estaría moi cabreado. Se eu tivese problemas de habitación, eu estaría moi cabreado. Entón, probablemente un dos factores, non digo único, pero un dos factores que está alimentando a extrema dereita é que nun continente rico, porque Europa é un continente rico, que dice que no Estado español hai un 30% da poboación en risco de pobreza e exclusión social. E iso é algo malo de soportar. Europa está sendo moi torpe. Enerxía, sistema marginalista de fixación dos prezos. É dicir, eso está atentando mesmo contra a rendibilidade das empresas, incluído da industria alemana, que é un núcleo de Europa. Pois levamos máis dun ano e non son quen de dicir imos acabar con este sistema de fixación de prezos. Entón, eu dame unhas veces de que están tan imbuídos de ideoloxía neoliberal que non son capaces de facer o mínimo, xa non digo para ir cara ao socialismo, pero para impedir que a sociedade se polarice máis. Bueno, son así unhas frases. ¿Es algún apartado no libro pola Bariqui? Sería un detalle, non? Porque antes falaste do este que nos chamou tonto, o que gaña el, digo eu, co súa forza de traballo, non será iso. É imposible. Donde está roubado? E está a roubar unha empresa tamén. Sánchez Galán foi o directivo mellor pagado do IBEX 35 ano pasado. As súas retribucións foron 13,2 millóns de euros.
Eso, eu, como tamén dou charlas sobre pensións, eso equivale a 735 pensións medias de jubilación. É dicir, que Sánchez Galán cada día gana dúas pensións, cada día, dúas pensións medias de jubilación de 1.265 euros e un ano. De onde procede ese diñeiro, o mesmo co que cobran os accionistas? Pois procede do que estades a pagar todos vos e todas vos demais, do que pagan de máis 9 millóns de pensionistas, do que pagan de máis 20 millóns de traballadores e traballadoras activos e do que pagan de máis empresarios da hostelería que están pensando se pechan. Entón, é iso viable socialmente, e xa non digo na dirección que eu falo, senón é iso viable. E a avaricia só ten un límite, o límite ten que ser social. Eu antes puño os datos estes da desigualdade, non? É razoable isto? É razoable, eu antes comecei con isto, non? Comecei con isto, con Nancy Walton, no Porto de Vigo. Os 7 herdeiras da familia Walton deben ser a familia máis rica do mundo. Non estou certo, porque de Occidente deben ser, pero non sei se algunha familia desas da Arabia Saudí non serán ainda máis ricas, pero de Occidente deben ser a familia máis rica. A última vez que vin, tiñan unha, entre os 7, parece que eran 200.000 millóns de euros. De onde saen eses 200.000 millóns de euros? Se lles desen seguro médico e plan de pensións aos 2,3 millóns de traballadores que traballan para eles, pois en vez de 200.000, se cada tiñan 50.000 ou 20.000, pero 20.000 millóns de dólares eu non os dou gastado unha semana. Entón, é razoable, iso é razoable ese mundo, é razoable ese mundo, e por riba non pagan impostos, porque ademais de explotar, logo influe. Estados Unidos, na miña opinión, non é unha democracia, é unha plutocracia, un goberno dos ricos, onde hai elementos democráticos que non deben desaparecer. Pero, por riba, fan reformas impositivas para non pagar impostos. É razoable, na miña opinión non é razoable. E o único límite é social, e o único límite é o que a sociedade lles pode. Bueno, Mira, unha pregunta ali, un segundo. Eu, se vos parece, eu disfruto con isto, pero son as 9:30, levamos hora e media, eu estou disposto a estar aquí estas 10, pero eu sempre penso que é mellor marchar cando a xente ainda ten ganas que non cando nos aburrimos, vale? Entón, voulle dar a palabra a aquel mozo, se hai algunha máis, e se non marchamos nos tomamos un viño a caña, porque eu son socialista porque me gusta que a xente viva no tempo que estamos neste planeta que sexa feliz. Sí, perdón. Unha das condicións que dicías para que isto se adiante, era a supervivencia a longo plazo en Europa. Sí. Claro, con estes discursos de extrema derecha que estás teniendo tanto, que, bueno, parece que volvemos a principios, bueno, a los 20, 30 do século pasado, en moitos aspectos. Aparte, un dos discursos da extrema dereita era dereita, ainda que casi extrema dereita xa tamén, e fíxanse moito en reducir o gasto público, en reducir os salarios dos políticos, en reducir os gobernos, cando, por exemplo, Pedro Sánchez, que cobra 90.000 ou 100.000 euros, parece algo impresionantemente desmesurado cando é o que toma as decisións sobre todo o Estado. En cambio, ninguén se fixa en que Ignacio Sánchez Galán cobre 13 millóns de euros no ano. Entón, iso por un lado. Logo, tamén, en canto ao ecologismo, a todo isto, que, bueno, a previsión é que a poboación se multiplique nos próximos anos a 11 millóns de euros de persoas, incluso a 2050, por aí. Entón, sin o decrecemento é inviable, o sea, hai moitas cousas máis que vamos, non sei. Bueno, contesto esas dúas, se polo camiño se chupar algo máis, pois, pregunta. A primeira, eu estou totalmente contra a antipolítica. Totalmente.
Pareceme que foi un problema moi grande do 15M. O 15M, que foi, eu penso que unha movilización que manifestaba un malestar social que había que manifestar, e as necesidades de grupos sociais que vían que o sistema político non atendía as súas necesidades materiais, en vez de centrarse niso, no traballo de calidade, na creación de emprego en actividades sociales e ecolóxicamente útiles, eu participei en bastantes asambleas e era todo o tempo falar do sistema electoral, bla, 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 bla. Foi un estragar milleiros de horas para nada e creouse, alimentou muitísimo antipolítica, e a antipolítica vai en contra dos intereses populares, porque no barrio de Salamanca votan sempre. No barrio de Salamanca votan sempre. Isto hai estudos, Entón, non hai que alimentar a antipolítica. O que hai é que propor políticas que beneficien a xente de abaixo. Políticas de verdade. Por certo, que eu penso que nese sentido a esquerda ten que ser máis audaz. Non todo é política cultural. Hai que facer máis política económica. E vou por un exemplo. No campo do feminismo. E isto sabémoslo porque funciona nos países nórdicos. Se crea un sistema público de atención á dependencia, hai un estudo de 3 economistas, as 3 son mulleres, Roldán, Martínez e Sastre, sobre o que custaría a creación dun servicio universal de atención á dependencia público, detalladísimo, do ano 2018. Por que o PSOE non pon eso en... Eso é feminismo, porque eso libera as mulleres desa carga de atención das persoas dependentes, crea empregos de calidade con retribucións dignas. Por que non se fai eso? Entón, eu penso que non hai que facer antipolítica, pero hai que exixirlle aos gobernos, non sei chamarlle de esquerda, casi non lle chamaría progresistas, que fagan política económica tal. Outro exemplo, agora hai subvencións europeas para eficiencia enerxética, pero requiren toda unha serie de trámites moi complexos e que custan cartos. Por que non se crea unha empresa pública para comezar a eficiencia enerxética polos barrios máis pobres? Para que son normalmente os que teñen menos recursos tamén culturais. Para que esa xente vexa que cando se fala da transición ecolóxica realmente se van ter en conta. Entendedes? Esa era a primeira pregunta. A segunda, o da poboación. A poboación mundial hai que controlala. Vai rapidamente camiño de controlarse menos nun continente, en África. Hai que controlala. Por eso, se nos tomásemos... Estes días estiven repasando o famoso informe do Clube de Roma de hai 50 anos. E sabedes en que insistían muitísimo hai 50 anos? Na necesidade da colaboración internacional. Se nos tomásemos en serio a transición, Europa tiña que estar investindo masivamente en África, transferindo tecnoloxía para que en África houvese un sistema enerxético, ademais teñen moito sol, porque como se controla a natalidade? Sabemos, con educación das mulleres. Se as mulleres lles das educación e sanidade e certo poder, as mulleres deciden deixar de ter tantos fillos. Entón, se nos tomásemos en serio, Europa tería que estar colaborando con África, porque ademais temos unha responsabilidade histórica. Alemania, Holanda, nos aí menos, pero algo tamén, Italia, Bélxica. Entón, hai que pensar estas cousas, claro, cada vez que digo unha cousa destas, o que pensades, pero eso non hai maneira de facelo. Non? Equivócome, estou facendo de psicólogo barato, pero temos que comezar a pensalas, porque se non as facemos, eu penso que o futuro vai ser difícil. E ves viable un cambio sobre unha revolución? Eu penso que se avanzamos haberá pois unha combinación nalgúns países de revolucións. Por exemplo, en Chile houve unha especie de movimento, non? Con etapas de reformas, haberá unha combinación de
pero eu o futuro non o coñezo, pero haberá, por exemplo, eu cando vexo a América Latina, os estiven o onte lendo un informe de que en Brasil hai 33 millóns de persoas que pasan fame. Brasil ten unha dotación de recursos naturais, pero como é posible en 2022? Por certo, ás veces sobre eso reflexión, dice Cuba, socialismo, tantos problemas, de acordo, pero por que cando se fala de Brasil e que hai 33 millóns de persoas que pasan fame non se di Brasil, capitalismo, onde hai intentos socialistas con problemas, inmediatamente asociase socialismo. Pero por que non se asocia inmediatamente capitalismo? Porque hai unha diferencia. Cuba está bloqueado e é un país tropical con problemas de fertilidade. De feito, todos os países do Caribe importan alimentos. Brasil é un dos primeiros exportadores mundiais de alimentos. E ten 33 millóns de persoas que pasan fame. Que debe ser unha das cousas máis terribles, non? E é capitalismo. E eu xa non lles pido socialismo, que creen que os capitalistas do Brasil, que son feroces, os facendeiros, que creen un sistema sanitario, un sistema educativo, e que creen algo de traballo pa xente para que coma, ou que faga unha reforma agraria, ou que queiran. Pero non é aceptable que no Brasil, coa dotación de recursos naturais que teñen, que a xente pase fame. Que? Entre outras cousas, porque dende Estados Unidos se financiaron as igrexas evangélicas para combater a teoloxía da liberación. Claro, porque entón, algo máis. Mira, eu non sei se tratas no libro unha cousa que, bueno, que para mí é fundamentalísima, que é o modelo de consumo, de como gustamos as persoas de, non sei, de 20 anos para cá, non sei, que saber esas datos, non? Que para mí ten delito, porque se os rapaces, bueno, que ahora están nas TICs todo o rato, non? Necesito isto, pois, saboa, internet e tal, pero persoas da nosa idade que pasearon polas ruas, visitaron tendas, mercaron tal, de repente, dos anos para cá, persoas que da igual, con título ou sin título, porque eso non dá, digamos, a inteligencia de cara a, bueno, a moitas cousas, non? De repente digan, no, necesito isto, Amazon, ou necesito isto, pois as empresas que antes nomeaste que son depredadoras, non? Entón, claro, entendo que haberá países que son fan, non? Que restringen con normativas, con leis a estas empresas, con multas, etc. Pero claro, se o personal sigue mercando nesas empresas, sigue viaxando en voz de baixo coste, eu tiña 2 curmáns, un faleceu xa, outro vive que debe ter 70 e moitos, foi azafato de Iberia, cando Iberia era Iberia, e decíame, fai pouco estive con el, o meu soldo ahora non dá ni para pagar a 3. O sea, es que realmente é patético como somos, o sea, como nos transformamos, como nos mutamos, ¿no? E ahora parece que, o sea, calquera cousa que necesitemos xa temos que tirar do sorriso miserento, como chamamos, ¿no? E ver a Avenida de Madrid chea de furgonetas, trasiego, de Porriño para acá, domingos por la tarde, festivos. Entón, claro, non sei se iso o trata e logo, mira, algo hai unha película que cando falaches antes de bueno, dos hombres de negro, Sirís e tal, que de Costa Gabras, que é moi interesante, que se llama Vamos a llevarnos bien, e é moi interesante e fala de todo ese, bueno, del follón que pasou en Grecia e, bueno, dos hombres de negro e todo iso. Pues, Costa Gabras, vamos a llevarnos bien. Pues non a coñecía, agradezo porque interesante, pero sobre Amazon sí que falo bastante. E efectivamente, Amazon ten un modelo que se basea nos custos ecolóxicos disparatados, porque sabedes que unha das políticas de Amazon é aceptar
isto de evolucións, non? Sí. Eso induce, aínda é outra volta ao consumismo, porque hai xente que pide pensando, bueno, xa verei se quedo con tal. Entón, que implica? Que ademais do embrullo que traen os produtos, que é excesivo sempre, vai por fora o de Amazon. Ademais, todo o gasto que hai en transporte. De feito, sabedes que as grandes distribuidoras están xa comezando elas mesmas a pensar de restringir as devolucións, porque lles está xerando uns custos bajos. Agora, eu estou de acordo contigo en que hai que procurar tal, pero eu penso que a responsabilidade ten que ser das autoridades en establecer normativas que impidan eses tipos de negocio, porque son os custos ecolóxicos e tamén a degradación do traballo. Se tedes lido sobre as condicións de traballo nos centros de logística de Amazon, son terribles, pero son as condicións de traballo das persoas que conducen as furgonetas, que son tamén moi duras, pero teñen que ser a sociedade exixir e as autoridades, e logo Amazon non só explota os traballadores, o mesmo que dicía eu de Walmart, pero dado outra volta de torta. Amazon extrae renda de milleiros de empresas, segundo o Congreso dos Estados Unidos, de 750.000 empresas. Logo poñen un anuncio na tele, creo que era un que criaba años, non? E vendía os años gracias a Amazon, penso que era a historia. Pois o Congreso dos Estados Unidos di que non é así. O que di o Congreso dos Estados Unidos é que hai 750.000 empresas as que Amazon, en cada produto que distribúe, lles quita unha parte do valor co que se debería quedar a empresa. E non só iso, senón que queda cos datos e logo Amazon fabrica, encarga que se fabrique un produto igual e vende o seu. E entón, no Congreso dos Estados Unidos fixeron un informe moi duro, pero supoño que Amazon, coa capacidade que ten de lobby, hai un libro sobre eso, que ademais eu creo que se presentou el libro, eu o li este verano, pois influe sobre os legisladores estadounidenses. Bueno, pois é responsabilidade nosa poñerle freo a eso ou presionar para que se lle pone freo. E había outra pregunta? Sí. Di. Outra cousa que decías importante, bueno, o programa capital... Un segundo. Despois do libro publiquei un artigo que se titulaba Amazon, a conquista do meu barrio, porque de repente comecei a ver as furgonas de Amazon no meu barrio, aparcados diante da minha casa un día e outro, e matando o pequeno comercio, etc. Bueno, o teu libro vai sobre a construcción deste socialismo en Europa, pero claro, o problema co capitalismo global, o maior problema que creo que hai é a deslocalización de empresas, de que, claro, se Inditex, Amazon e todos estes, as cousas que producen, as producen en Bangladesh, Birmania, bueno, Bangladesh, en Etiopía ou en Sesa, pagando menos de €1 día, claro, esa facilidade que se permite en que Europa vayamos hacia un socialismo, se sigue habiendo ese capitalismo global, globalizado, que non un libre mercado absoluto, sen aranceis e sen nada. Iso por unha parte, que non resolveríamos nada, e logo, por outra parte, A ver, vamos a ver, o capitalismo global, pero aquí temos sanidade pública e nos Estados Unidos non. Aquí a maior parte da educación ainda é pública e nos Estados Unidos non. Aquí o sistema de pensións é maioritariamente público e nos Estados Unidos non. Iso que quere dicir? Que sen necesidade de que todo o planeta se faga socialista, hai posibilidades distintas nos distintos espazos. Non, no mellor dos casos, porque cando se algún día a isto probablemente eu estarei morto, non? Pero quizáis na miña vida vexa avanzar en algún sentido. Quizáis vexa, por que non vou ver eu unha empresa pública de enerxía? E por que non vou ver eu se eu vi caixas de aforro semipúblicas que acabaron mal gestionadas e agora son propiedade de Escotete, despois de que se saneasen con 9.000 millóns de euros de dinheiro público. No Cubi
hai unha facultade de Ciencias Económicas e Empresariais que forma mozos e mozas. O que era semipúblico converteuse en privado. Por que? Non, no transcurso da miña vida non pode volver a ser público. E eses mozos e esas mozas dicimos, mira, vas gañar un bo salario, pero hasta aquí. E vas xestionar isto. O Parlamento vai marcar os criterios que son financiar a pequena e mediana empresa e actividade máis próxima. Pero logo, a xestión ídela facer vos con criterios técnicos. Por que non podemos volver a ver eso? O primeiro hai que dicilo. Hai un movimento eólico asasino. Xuntaron varios millóns de persoas. Por que non, en 5 anos, non poñemos 100.000 persoas na rúa pedindo unha empresa pública que haga enerxía? Que organice a transición enerxética. Por que non? Non vai ser todo, hai que comezar por algún lado. Ese é o meu punto de vista. E van ser as 10. Bueno. Se alguén te interesa, está Libraida, que é unha librería aquí en Gondomar, se alguén te interesa, pode